o día da miña boda, que ola ya sexa mañán, hei de mercar un vestido, e unha obra de pan, unha obra de pan, ai, la, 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 la. Roupa da miña varanda, roupiña da miña boda, que encha de usar miña roupa, que a roupiña negra bonda, que a roupiña negra bonda, ai, la, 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 la. Ai, le, la, le, la, ai, le, la, le, la, le, la, le, la, le, la, le, la, ai, le, la, le, la. Casadiña non o son, ni sei se me de casare, a palabra teño a dada, e non sei se a cumplirei, non sei se a cumplirei. Ai, la, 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 la. Ai, le, la, le, la, ai, le, la, le, la, le, la, le, la, le, la, le, la, ai, le, la, le, la. Para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera, o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Para abril, para maio, pro ano que ven, para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera, o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Para abril, para maio, pro ano que ven, para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera, o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Para abril, para maio, pro ano que ven, para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera, o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Para abril, para maio, pro ano que ven, para abril, para maio, pro ano que ven, para a primavera, o meu amor ven, o meu amor ven, o meu amor ven. Para abril, para maio, pro ano que ven. Sí, magnífica. Boas noites. Quería primeiro agradecer a Carmela Silva, a Abel Caballero por acollerme primeiro na casa da Diputación de Pontevedra aquí en Vigo, o mural que fixen con Paula Lago como colaboradora. Tamén quería agradecer a Pilar Nogueira das Redeiras, a representante das Redeiras, da Asociación das Redeiras en Cangas. Esta exposición, e máis o mural, é unha especie de lectura onde o contido e o contenedor xogan como unha especie de cadea de máquina que traballa sobre o tema das redeiras. Cando me encargaron facer o mural na rúa Emilio Chao, estiven a facer unha investigación, e unha das cousas que tiña esta rúa é que era a rúa máis longa e máis chá perto do Berbés. Entón, as redeiras o utilizaban o utilizaban para restaurar as redes, traballalas aquí. Entón, fixen un traballo como antropolóxico para recordar ese traballo silenciado das mulleres que forma parte do sistema alimenticio económico do mundo, pola pesca e de Vigo en concreto, pola dependencia e a relación que temos de vida no mar con esta cidade. Outro día me preguntaban un periodista a miña experiencia de voltar despois de 36 anos fora de Vigo,
E eu lle recordaba emocionado como durante o peche, en maio, na fase 2, que saía a correr, como estaba continuamente parándome, emocionándome por cada esquina, por cada cor, por cada movimento que ofrece a Ría de Vigo para o noso espírito e para a nosa arte. Isto é o que quero aquí devolver en esta exposición, as miradas das patentes dos barcos de pesca, co sufrimento e co traballo, case que trasladando a vida antropolóxica da pesca nos lenzos, o resultado de todos os bocetos do traballo do mural, mailo mural, e agradecer á cidade que me mirou crecer e que agora me acolle outra vez para seguir vivindo e para devolver todo iso que eu estaba aprendendo fora, como un galego máis, fillo de migrantes. O meu pai dice que un dos poucos, decía que era un dos poucos galegos que emigrou por amor e por dinero. Eu emigrei por amor á pintura e agora estou aquí emigrando outra vez por amor á miña terra, a Vigo. Grazas. Bueno, yo traje una chuleta porque no soy tan habituada a los medios como los demás aquí. Entonces, no somos acostumbrados. Primero, soy Pili Nogueira, son rodeira de Cangas, e quero dar as gracias á Diputación, a Darío, o alcalde, e a todos os que fixeron partícipe de que estivera aquí neste acto. Gracias por todo isto, para dar visibilidade e recoñecemento a este oficio que se o merece. Orgullosa, son bisneta e neta de redeiras. Como dixo eu, sempre digo que crecín entre redes, fíos e salitre. Orgullosa desas redeiras que comenzaron atando as súas redes na baixamar, na area, hasta o día de hoxe, que pouco a pouco foron conseguindo melloras neste oficio tan pouco valorado e visibilizado. Gracias a elas, hoxe temos uns soldos dignos e traballamos en mellores condicións. Temos unhas naves onde acovisarnos. Por iso, polas que foron, polas que están e polas que han de vir, gracias a todos, un orgullo de ser redeiras. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Este non é calqueira día na sede da Deputación de Pontevedra en Vigo. Certamente un día moi especial. En primeiro lugar, porque estar rodeada de mulleres poderosas, pois lle dá un color especial a esta sede. Taixugueiras son un dos grupos máis potentes que temos en Galicia. Elas herdaron a tradición das canteiras, as trouxeron o século XXI e a convertiron eses cantares que sempre soan nos nosos oídos, porque os cantaban as nosas tataraboas, as nosas aboas e incluso as nosas nais. Elas agora levan eses cantares a todos os sitios. Son un grupo moi recoñecido, teñen unha enorme calidade. Eu lles quero dar as grazas, porque realmente elas teñen un caché importante, porque son importantes, e porque a cultura hai que pagala. A cultura ten valor, pero tamén ten precio. Pero como este era un acto tan especial, pois olvidáronse do seu caché e decidiron que as redeiras merecían moito a pena. Así que miles de gracias, mozas, sodes moi grandes e representades moi ben a nosa tradición musical, estamos moi orgullosas de vos, a verdade. Logo, con Pilar é unha forza na natureza, totalmente.
É unha muller que realiza un traballo tradicional que forma parte da nosa propia antropoloxía. As mulleres redeiras, as mulleres sempre tiveron un enorme peso na actividade económica, aínda que invisibilizadas, silenciadas e descoñecidas, verdad? Pero o seu papel era fundamental. Sin redes non había pesca. E elas facían un traballo durísimo, de sol a sol en condicións terribles. E Pilar herdou toda esa forza daquelas mulleres redeiras. E sempre o dice, que se sinte moi orgullosa. Como non se vai a sentir orgullosa dunha actividade tradicional tan importante que fala de nós, das mulleres galegas? E hoxe está aquí con nós para celebrar este mural que realizou un artista total, que é Darío Baso. Darío Baso é moito máis que un grande pintor, non? É un home que fai moitas cousas ligadas á arte e á cultura, e tamén é un home comprometido co espacio que lle tocou vivir e co tempo que lle tocou vivir e cos valores que temos que defender. E cando foi unhas persoas que iban a formar parte este ano do proxecto de Vigo Cidade de Cor, que organiza o Concello da cidade, pois pensou que, ademais de facer unha obra maravillosa, porque supoño que veríades que precioso mural, chama a atención, de repente chegas, atopaste con arte na rúa, está cheo de color, é maravilloso. Ademais, pensou que tiña que ter un contido e que tiña que falar das nosas tradicións e das mulleres das redeiras. E, polo tanto, é moito máis que un mural fermoso, é moito máis que un mural feito con unha técnica propia que o propio Darío elaborou para este mural. É moito máis, non? Porque ten unha clara mensaxe. Tamén é unha maravilla pois poder estar co alcalde da cidade, con Abel Caballero, sempre o digo, que nos cedeu este local maravilloso que está enchéndose cada día de cultura. É unha referencia cultural na cidade de Vigo e que ademais é o promotor do proxecto de arte urbano, de street art na cidade de Vigo. Así que hoxe é un día moi especial. Como non pode haber presencia, como hai reducción de aforos, hai que cumprir moitas medidas porque temos que cuidarnos, non queríamos que este acto non se fixera. E, polo tanto, estamos a facer e estamos a retransmitir. Moita xente, dúcias, centos de persoas, van a ver esta inauguración de todo o proceso creativo que tivo que desenvolver Darío Baso, e non creades que me vou a olvidar, xunto a Paula Lago, que xogou un papel moi importante na elaboración deste mural. E, polo tanto, finalizo, cultura sempre. E a cultura é fundamental en calquer tempo, pero nestes tempos de pandemia moito máis. Pintura, arte, música, e detrás de todo a gran rede das nosas mulleres que forman parte da nosa tradición. Todas nós, Pilar, Paula, Taisugueiras, a presidenta da Deputación, temos que deixarlle un mundo mellor a unha nena como a que está ali sentada. Ela ten que ter todas as oportunidades e todos os dereitos. E ese mural fala deso, fala das tradicións, das aportacións das mulleres e de que aquí estamos, empoderadas para cambiar o mundo. Moitas gracias. Hai que reconocer que Carmela é un crack da política, porque ten como presidente da Diputación un edificio que lle cede gratuitamente ao Concello, que se exhibe como Diputación. Utiliza un proxecto Vigo en Color que financia íntegramente o Concello.
o utiliza para que un gran artista como Darío lle pinte un gran mural no propio ámbito pagado polo Concello, e monta un espectáculo en torno a Darío, que ademais traballa no Concello. É un profesor da Escola de Artes e Oficios traballando no Concello. Bueno, me quedades vos. E vos non tedes moito que ver co Concello, o cual lle dá a Carmela unha certa originalidade no seu proxecto de utilizar un grupo maravilloso como sodes vos, que eso sí que o debe costear ela. Pero xa nos aclarou que é moi barato. Xa nos dixo que moi por debaixo do caché que acostumbrades a cobrar. Bueno, eu agradezo moito a presencia de Pilar, unha redeira da zona de Cangas, que forma parte deste colectivo, e a túa presencia aquí, inda que costou moito facerte chegar a esta presidencia, o cual denota un certo noviciado en estos artes de a presencia pública e das administraciones. E por iso teño que empezar felicitando a Carmela, porque diante das cámaras aparece como se fora ela, pero non son eu. O que realmente fai este recurso son eu. Bueno, pois esta forma especial de traballar, porque sabedes que sucede en esta inauguración e en esta presentación dunha gran obra de arte? Pois que hai un tono de concepto de cidade, de territorio, de colectivo, e que compartimos tantas cuestións. Compartimos un inmenso amor e querencia polo arte, pola pintura nas rúas, e tiñábamos unha certa mala conciencia con Darío, porque, claro, o arte na rúa é un arte efímero, que dura o que dura, e a primeira das accións tuvo que ser quitada porque aparecen novas construccións, pero este non. Este mural, esta vez eleximos ben o sitio, querido Darío, e estará aquí, pois, 200 anos máis. Eu seguirei de alcalde. Estaremos facendo aquí cancións, pero eu non teño ninguna intención de irme antes dese tempo, pero é un grande maestro. E o que fixechedes aquí e a forma de plantealo ilustra unha zona tan importante de Vigo. Porque o certo é que esta institución, con Carmela Silva ao frente da Diputación, está dando unha enorme mobilidade cultural dende a Diputación, dende este mismo local, enchendo de cultura unha rúa que fai non moito tempo era unha zona incluso peligrosa da cidade de Vigo. Hoxe Carmela é unha zona transitada, deseable, chea de arte, e unha forma distinta de entendelo. Eu sempre admirei moito dende neno, eu nacín en Pontareas, onde terras adentro, pero cada vez que viña por aquí por Vigo e veía aí abaixo no Berbés e nas zonas de pesca, as redeiras, facer o seu oficio para mí era unha especie de maxia extraordinaria, porque non entendía como era posible facer aquelo, aquela velocidade, daquela forma tan especial, seguramente con unha maestría tan notable, e pasados os anos acabei sendo marino mercante, estar cerca desa actividade, cerca do mar, e entender o traballo prodixioso que facedes as redeiras en tantos lugares de Galicia, facendo eses nudos que son inexplicablemente perfectos, unha forma de facer a industria, pero de facer a industria dentro do respeto ao mar, dentro do respeto á pesca, porque as redes non dañan o mar. As redes son unha forma activa de compartir con esa fonte de alimentos e de naturaleza, de compartir a querencia. Por eso sodes e sempre vades a ser figuras claves e magistrales dentro dunha cultura excepcional que é a propia cultura do mar. E isto é o que hoxe aquí estamos a conmemorar, esta forma de entender a nosa actividade, de entender a cultura, de entender a pintura, pero de entender algo excepcional que é a canción, que é a música. Sodes espléndidas, sodes fantásticas. Debo decir que non os había escoitado nunca, debo decir, confesar o meu pecado, pero escoitaros é un privilexio e un placer, porque tedes un xogo de voces que moi poucas veces na miña vida escoitei. E algo de música, de canciones, en esta cidade fomos capaces de facer, non? Temos en Vigo por enriba de 40 corales que sostemos colectivamente onde o Concello, dúcias e dúcios de grupos folk de música tradicional galega,
que tamén sostemos dentro do Concello, algo como Son de Seu, e esta forma de entender esta música excepcional, porque dentro do Concello queremos ser os que garanticemos que esta música tan excepcional, que é unha parte da alma de cada un dos cidadáns de Vigo, de toda Galicia, perdura. Pero escoitaros a vos é unha mostra do éxito, da calidade, da capacidade. Por iso os quero mostrar o meu entusiasmo, transmitiros que a partir de ahora serei o vosso fan número 1. Por diante de todos os demais, vai o alcalde de Vigo, se coloca de primeiro para aplaudiros, porque o merecedes e desta forma. E polo demais, pois, a satisfacción de volver a estar aquí, porque, claro, Carmela fai moitos actos, me invita, cree que non vou a vir, pero eu veño sempre. Eu estou aquí sempre. Para que non estela sola na foto. Tampouco é cousa de deixala sola. Sempre estás ben acompañada, pero, sabes, a mí as fotos xa sabedes que non me gustan. É unha cousa que non me agrada moito. E por iso me sacrifico, vendo aquí e estando en este local. Vos quero dar a todos os que estades e a todas as que estades, Darío primeiro, os parabéns por este traballo tan excepcional. Próxima vez, Carmela, tes que invitar ao delegado de Zona Franca e ao concelleiro que estén aquí connosco, porque son membros activos deste proxecto. David foi director de gabinete, teniente alcalde, e ora responsable de Zona Franca, porque en este concello sempre hai un vaticinio, non? Todos os que entran no concello, o mesmo con Santos Héctor, adquiren unha vocación de ciudad tan importante que eso se eleva para sempre, porque Vigo, cando atrapa, enamora. Moitas gracias. Río verde, río verde, río que ten tantas cores, tantas como río leva. Así son os meus amores, do outro lado do río, do outro lado do río, ouvin cantar e chorei. Eran os meus amoriños, polos que tanto cantei, polos que tanto cantei. Ai, a la, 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 la. Ondar dirá, ergo que che dirá, dai un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Ondar dirá, Eva, prenda querida. Do outro lado do río, do outro lado do río, do outro lado da lae. Vin pasar os meus amores, non sei que me quererán, non sei que me quererán, ai, a la, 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 la. Río verde, río verde, río que ten tantas cores, tantas como río leva. Así son os meus amores, ondar dirá, ergo que che dirá, dai un abrazo do meu ben querer, da miña vida. Ondar dirá, ergo, prenda querida. Veña que vai. Do outro lado do río, do outro lado do río, unha agua fai remanso. Dende que falei contigo, nunca tiven máis descanso, nunca tiven máis descanso. Ai, a la, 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 la. Río verde, río verde, río que ten tantas cores, tantas como río leva. Así son os meus amores, ondar
dirá erva que cheirar, dareis un abrazo do meu ben querer, da miña vida, ondas dirá erva, prenda querida.